Voume embarrar un pouco, penso, estes días de atrás que falei do tema da pacotilla e o Carballo Interplay, agora neste mes é o Carballo Interplay. Hai 5 anos eu fixen un vídeo falando de que eu non participei no Carballo Interplay, así. A pesar de que na proxección saía unha foto miña porque eu daquelas participaba na Lobeira Today e tiña un programa. Un programa dos que encaixan nestas cousas logo. Digo, cona, fan algo aquí e non me convidan, non sei como se tomou, nin me importa. Volve ser o Carballo Interplay e hai un rapaz aquí de Carballo, Xandre Muíño, que o podedes buscar por aí no TikTok e en Instagram, que fai un contido doutra maneira co meu, non? Dese que encaixa, que está moi guai, vai comer o menú do día a un sitio da volta e promociona, non? O restaurante. Ese contido a min gústame especialmente, eu que durante moitos anos comín por aí o menú do día, paréceme que está moi ben para a xente que traballa e, fai cousas co comercio local. E eu busquei en toda a programación do Carballo Interplay e non participa. Sería un pouco a mesma cousa que me pasou a min, vale? Pero xa, dicir, eu xa non falo por min. Carballo é un sitio con moito movemento cultural, ten un orzamento grande para temas culturais. E o Carballo Interplay está externalizado. E logo podemos falar claramente. Eu falo de Carballo, pero eu entendo que isto pasa en todos os sitios, non? Externalizar un evento deste tipo, un evento cultural, é unha privatización funcional, si. Está ben, está mal, eu que sei, eu non me meto. A mí non me veñan contar o difícil que é xestionar as cousas, que sei eu. Metinme en política, non? E cando miro isto, por exemplo, está o Laxón Mario, que xa non fai contido en rede. Pero el sigue aí, non? É como cría fama e déitate na cama. Eu, isto é unha opinión persoal miña, non? Tes un concello, tes un orzamento grande para a cultura, inicias esta idea do Carballo Interplay, calquera outra cousa en calquera outro concello, que ademais busca a relevancia a nivel país España, e dis, xa, pero, hostia, o que tes na casa, non? Case que o externalizas, pero dicir, oes, hai que incluir a xente da nosa vila, si? A xente da vila ten que sentir que o movemento cultural da vila, non sei, que os acolle. Non que os acolle, non, é dicir, temos movemento cultural e para que teña unha repercusión na xente da vila. Isto é unha opinión miña persoal. Vexo que este rapaz non está aí e dixo eu, arre Dios. E daquela, hoxe xa acordei cedo, eu sempre acordo cedo, fun dar por aí un paseo e ia pensando, non? E creo que é un tema de sociedade acelerada que non pensa, non se pensa. Eu, é que en Carballo o movemento cultural, non sei que. Eu e o meu exmarido pasamos moito tempo movéndonos aos locais de ensaio da Coruña, porque montaron un grupo e había que ensaiar. Hai moito movemento cultural en Carballo, pero resulta que ti vives en Carballo e estás desplazándote á Coruña, por exemplo, para que ensaien. Tocar na Coruña, tocaron no Castelo de San Antón, tocaron na festa esta da Torre, e de repente ti vives en un sitio que dis que ten moito movemento cultural,
e tes a sensación de que non che chega, non, a ti. E despois pasan estas cousas, diste, vale, son eu que xa son moi así e tal. Pero ves esta xente nova, Xandre, que é un rapaz novo, e parece que tampouco o movemento cultural, cando ademais é repercusión, é proxección, pois tampouco é para el. E daquela traen xente de toda España e na sección Galicia veñen os mesmos de sempre, as mesmas de sempre, facer o mesmo de sempre, cobrar, porque eu, claro, eu xa persoalmente falaba de servizos, pero, claro, aquí xa falamos de que a xente cobra por ir. Tampouco non o hai para a xente da vila. Eu xa levo uns días pensando nisto, porque fun aos perfis de Xandre e de Prado Rúa, con achadas, o Laxon Mario que xa non... Sí? E digo, hostia, é que o contido del é como o delas. Non ten... É como o delas, e ademais é local, hostia, vides a Carballo, podes ter rapaz ir aí, pois mira, isto é o que eu fago. Sí, non sei se alguén de Galicia vai saír aí explicando cousas, non, de promocionar o noso, que menos que eu, que ademais promociono isto, contolle a esta xente que ven de España, que é Carballo, toda esta relevancia que aquí hai a nivel diso. Non, pensemos. E doume por pensar, desde a calma, que a min dáme igual, facedo o que vos dea a gana. Que representa moito esa proxección, esa cousa que temos hoxe de que nos validen os demais, parece que tamén, cando vas, que dixo eu sempre, o micro, e o macro é o mesmo, parece que necesitamos que validen os demais, como se o teu concello necesitase que viñese xente de fora, non? Dicir, oh, que pasada Carballo e tal, a xente daqui, non sei, pásase por alto. É a mesma dinámica. Validación de fora é autodesprezo, en certo modo, do noso e do que nós somos. E ao quererme proxectar para fora, esquéceme, pois que aquí hai rapaces e rapazas que... E outra vez, ven o carallo do Carballo Interplay, que eu non sei canto carallo costará iso. Outra vez. Quédanos este rapaz. Este rapaz, porque a min pareceme que de verdad que o volvín repasar. Dixo, a ver, ao mellor estás engañado, ao mellor o rapaz non vale para nada, non é como en Prado Rúa, con achadas, o Laxon Mario, é mellor que o Laxon Mario, porque este está facendo contido. Sí, non, porque tampouco non é decir que ti cerras o comercio e sigues pedindo a subvención, como se o tiveses aberto. E que a toda esta xente volvino repasar. É un contido de maravilloso, local de Carballo, que, sí, o rapaz sabe o que aquí hai. Esta xente veñen, non saben o que aquí hai. Veñen aquí, cobran, din 4 cousas e marchan. É como este ano nos Youtubeiras, que eu quedo pampa. Eu xa sei que serei random de pacotilla, que son unha señora xa moi bella. Tamén foron dalos estes, que cobran, os toxíos que xa non fan nada na rede, pero, bueno, home, ao mellor cando eu digo que isto é un pouco endogámico, ao mellor teño razón, ao mellor o día que dixen estos son jarijolos, xente cambiando os cartos entre sí, ao mellor teño razón. Pero ese carto é carto público, non é que lle paga esa empresa así de así, iso é un orzamento para a cultura do concello, pero o concello tampouco non é dicir que ten aí un negocio e está xerando